Máquinas e operarios xa están listos para o inicio da tempada de frío e neve nos 4.200 km de estradas provinciais. En total estamos falando de 112 operarios, máis de 64 máquinas que están a disposición dos ciudadanos desta provincia para conseguir que as carreteras da Diputación estén en perfecto estado. O dispositivo, que responde ás necesidades da rede viaria provincial máis extensa do estado, está dividido en 8 zonas e cada unha conta con 8 vehículos que cobren todas as necesidades e 14 operarios que estarán a disposición dos concellos da provincia as 24 horas. En todo momento a resposta está sendo rápida e solucionando os principios problemas que se poden ocasionar, que como vimos este fin de semana, pues básicamente refiérese a árboles na calzada, a desmontes de terra que ocupan tamén a carretera e despois tamén o temporal de neve que afectou sobre todo a zona de montaña. O ano pasado atenderonse un 40% menos de incidencias que en 2015 e empregáronse máis de 700 toneladas de sal. Este, polo momento, xa se utilizaron máis de 100 toneladas. Temos tamén todos os saleiros da Diputación, que son 14, con sal e con elementos para poder actuar en caso de necesidade que este temporal se repita, e a partir de aí, repito, calquera incidencia que haxa, calquera problema que haxa, con chamar ao 112 a propia Diputación, pois a resposta será o máis rápido posible. O mal tempo non será un problema para os conductores da provincia.